Bueno, bo día a todos e a todas e gracias por estar hoxe con nos aquí. Dixíamos onte precisamente que desde a nosa candidatura, a nosa coalición Galicia en Común a Nova Mareas compartíamos evidentemente máis alá do electoral, máis alá do digamos que propiamente político, pois a fundamental preocupación dos galegos e das galegas agora mesmo e do conxunto da sociedade que creemos que é pois a contención do coronavirus. Nese sentido, pois comparecemos hoxe para falar deste asunto que nos preocupa a todos e a todas. Como saben, onte, falamos co señor Feijóo, co presidente en funcións da Xunta de Galicia. Transmitiunos información ao respecto da situación e tamén transmitiunos a súa incertidumbre ao respecto de como avanza a enfermidade e tamén da cita electoral. Hai que dicir que o presidente da Xunta deunos información, como saben, ademais, citounos para o próximo luns. En todo caso, sí que é certo que non nos clarificou a posición do Goberno en funcións ao respecto da data da cita electoral. Como dicía, citounos para o próximo luns. Evidentemente, nos asistiremos a esa reunión. En todo caso, nos parece, en primeiro lugar, que queríamos comunicar que evidentemente estamos disponibles 24 horas sobre 24 horas desde hoxe mesmo para calquera tipo de reunión. Nos parece, evidentemente, que é fundamental ter a liña aberta, constante, co Goberno da Xunta en funcións e, nese sentido, tamén, adiantamos que nos parece importante que para a cita do próximo sábado na que o presidente do Goberno do Estado citou os diferentes presidentes autonómicos, tamén o señor Feijóo, nos parecería moi positivo poder ter unha reunión previa co señor Alberto Núñez Feijóo e co resto de portavoces e portavoces dos grupos e das candidaturas que se presentan a estas eleccións para poder levar unha posición de país o próximo sábado á reunión co presidente Pedro Sánchez. Insistimos en que estamos, como dicía onte, disponibles desde xa para falar co presidente e, ademais, insistimos en algo que dicíamos onte. Evidentemente, o fundamental agora mesmo é garantir a saúde do conxunto da cidadanía galega nos días que quedan e no proceso electoral. Paso a palabra a Martiño Noriega. Bo día a todos e a todas. En primer lugar, queríamos mandar dende a Coalición Galicia en Común, a Nova e as Mareas, unha mensaxe de tranquilidade ao conxunto da cidadanía galega. Unha mensaxe máis asentada nos valores dun sistema público sanitario que colle peso específico nunha resposta diante destas situacións e tamén diante do contexto que se nos plantexa. As medidas que se están a adoptar dende o punto de vista de saúde pública entre o Ministerio e o propio Sergas son medidas que atenden non tanto a virulencia do coronavirus como si a necesidade de evitar a súa propagación e a súa consolidación no país. Non é menor que isto se poida facer con éxito, tanto para evitar colapso do propio sistema sanitario como para evitar tamén que o propio coronavirus convirtase nun patóxeno estacional permanentemente no país, que precisa de campañas de vacinación a futuro e que conviva con nós. As medidas de saúde pública que se están a adoptar, polo tanto, non son diferentes ás que se están a adoptar en outros estados europeos e nin en outras rexións do mundo. E, nese sentido, entendémolas como necesarias e fixamos unha posición de lealdade institucional tanto que as decisións que adopte o Ministerio dende a responsabilidade de falar con rigor, como tamén dende as decisións que adopte o propio Sergas. Dende esa lealdade tamén queremos ser propositivos, falando en cuestións que teñen que ver ca saúde pública e queremos ser tamén sinceros e queremos falar e informar con rigor. Entendemos
que, independentemente desa lealdade ao Sergas, tocalle tamén exercer unha competencia que ten derivada, evidentemente en permanente diálogo e coordinación co Ministerio de Sanidade, pero fundamentalmente dotando de recursos a necesaria resposta para poder frear a propagación do coronavirus. Precisamos, de alguma maneira, artellar con garantías ese plan galego contra a propagación do coronavirus, ese plan que, de alguma maneira, permita establecer uns estándares de calidade e poida tamén darlle resposta aos problemas de saúde da poboación. Nese sentido, preocúpanos en estes momentos a situación na que se atopa este plan galego contra a propagación do coronavirus, fundamentalmente porque entendemos que tanto en efectivos humanos como en recursos o plan evidentemente é insuficiente e queremos plantexalo aquí. Adoptáronse unha serie de medidas anunciadas polo propio Sergas, pola Consellería, a inicio deste mes. Sabedes que cada día que pase un mundo, as medidas pasaban por un investimento en materiais diversos, dende o punto de vista de saúde pública e tamén en contratacións, alrededor de 60 persoas, para análisis, para equipos de campo, para reforzos sanitarios. Non estamos xa no 2 de marzo, os días pasan, a situación complícase e o pico epidemiolóxico está por chegar e a sintomatoloxía que dá esta resposta de saúde pública do Sergas a nos preocupa e creemos que é o momento de facer unha aposta como país e ser propositivos de cara a dar unha resposta de garantías e non escatimar en recursos nin humanos nin en recursos técnicos para os profesionais da saúde e fundamentalmente enfocando iso a necesaria prestación dun servicio correcto. Brevemente, nos entendemos, por poñer un exemplo, que en estes momentos hai un obxectivo fundamental para frear a propagación do coronavirus, ten que ver con poder diagnosticar a xente directamente nos seus domicilios, lonxe de centros especializados sanitarios, lonxe de centros de saúde, por cuestións evidentes. O Sergas ten habilitado equipos diagnósticos de campo para poder ir aos domicilios. Creemos que os equipos son insuficientes en número e temos dúbidas sobre se poden atender a cohesión territorial e poden darlle cobertura a totalidade do país. Nomeadamente, máis aló das zonas periurbanas, en zonas onde hai despoboación poboacional, onde hai un maior envellecemento da poboación. Estes equipos están a ser coordinados polo 061 directamente a través da súa central de coordinación. Constanos que os teléfonos habilitados para información fundamentalmente da cidadanía están colapsados. Constanos que en estes momentos, si xa había, e logo o expoñerá tamén Eva Solla, un problema estructural no 061, en estes momentos existe tamén un colapso desa vía necesaria de transparencia e de comunicación coa cidadanía e parecenos, polo tanto, importante en ese sentido pôr en riba da mesa que necesitamos recursos humanos para facer o diagnóstico sobre o terreno, que necesitamos tamén recursos que reforcen a central do 061 e que se habiliten tamén liñas telefónicas para que a cidadanía poda facer as súas consultas e trasladar posibles casos de risco. Nese sentido, para nós iso é o fundamental e pedimoslle ao Sergas e pedimoslle ao presidente Feijóo que atenda esa necesidade dende o punto de vista da medicina preventiva. O mesmo acontece co que ten que ver cos centros hospitalarios. Evidentemente, hai centros hospitalarios de primeiro nivel, pero, do punto de vista de saúde pública, o que exiximos é garantías para que os centros hospitalarios da maior parte das cidades estén capacitados para que, en caso de que se detecte un caso de gravedade, se poidan dar as condicións de illamento necesarias para os pacientes, para os doentes. Parécenos fundamental. E o mesmo acontece na atención primaria. A atención primaria é a primeira liña de trincheira, é a primeira liña de atención. É certo que nestes momentos non está saturada porque a xente está a ser responsable, non está facendo un uso masivo da atención primaria, está derivándose directamente os teléfonos do 061, os profesionais da central de coordinación, agardando moitas veces polo diagnóstico na casa, pero é certo que na atención primaria o que se pon en riba da mesa e o que a nós se nos traslada é que faltan protocolos actualizados, cada día cambian as condicións, está de saber que nestes momentos o problema xa non é vir de países do estranxeiro, senón de zonas do Estado ou incluso de zona norte de Portugal. Faltan protocolos actualizados e falta material. Polo tanto, exiximos un esforzo en recursos humanos. Creemos que é o momento, creemos que o pico epidemiolóxico todavía non chegou até dentro dunhas semanas. É necesario actuar, é necesario reforzar esos equipos de diagnósticos de campo, é necesario reforzar a transparencia e o acceso a información á cidadanía, é necesario dar unha resposta que atenda a cohesión territorial
e que non provoque situacións nas que teñamos cidadáns de primeira e cidadáns de segunda en canto a este plan galego contra a propagación do coronavirus, dar criterios claros para a atención primaria, protocolizados e material, e habilitar zonas en condicións en todas as liñas hospitalarias para casos que haxa complicados. Parécenos fundamental. E remato, mandando unha mensaxe de confianza sobre o sistema sanitario público e sobre os seus traballadores e as súas traballadoras que son a primeira liña en estes momentos e as cales hai que pôr en valor. Nos creemos que son traballadores e traballadoras afeitas estes anos a facer máis con menos. Sabemos que hai un problema estructural polos recortes e polas políticas sanitarias practicadas, pero tamén sabemos que nestes momentos complicados nos que o público, o sistema sanitario público, ten un valor específico e, polo tanto, debemos, de alguna maneira, polo en valor e actuar con lealtade. Queremos que sirvan estas propostas, que evidentemente especificaremos logo na nota de prensa que vos enviaremos, dende un punto de vista constructivo, dende un punto de vista tamén de advertencia de que temos que estar á altura, de que o primeiro non son en estes momentos as eleccións, ningún proceso electoral, o primeiro é atender o estado de saúde do conxunto da cidadanía do país e ser efectivos nunha reacción conxunta de todos e todas diante deste reto que temos por diante. E nese sentido, queríamos facer estas propostas, independentemente das contactos que haxa, e estas advertencias sobre a situación que xa se está a vivir cando en estes momentos non temos o pico epidemiolóxico no país. Evidentemente, esta intervención non é por deformación profesional nin por formación en saúde pública, está calibrada e falada cos preventivistas do país, ca atención primaria, ca central de coordinación do 061, e é unha información dada con rigor, porque creemos que o que ten que existir en estes momentos é unha mensaxe de tranquilidade á cidadanía, pero tamén de rigor e seriedade á hora de facer propostas, e é o que queríamos facer no día de hoxe. Moitas gracias. Cedo a palabra a Eva Solla. Sí, brevemente, en primeiro lugar, e como xa fixeron os meus compañeiros, agradecer o esforzo e o traballo que está a tomar o persoal sanitario do conxunto do país neste momento no que precisamente é moi importante as medidas que se tomen dentro do sistema sanitario público e no que se pon a proba precisamente a calidade que ten este sistema e que levamos moitos anos a defender. Como acaba de trasladar tamén Martiño, varios elementos que creemos que deben de ser reforzados e que neste momento probablemente non se está a facer suficientemente. En primeiro lugar, o que ten que ver coa atención ás propias dúbidas, chamadas e consultas da propia poboación. Levamos tempo reclamando que se reforcen tanto os medios para o 061, esa central de chamadas, como tamén para o persoal sanitario do 061. Como sabedes, recentemente este persoal ven de secundar, en algún caso, no que ten que ver coa central de chamadas, unha folga precisamente chamando atención pola falta de persoal e pola falta de medios técnicos en moitos casos para afrontar situacións de sobrecarga de traballo. Agora mesmo eu creo que están facendo un traballo absolutamente exemplar, pero evidentemente necesitamos e reclamamos tamén a Consellería de Sanidade que ese reforzo do propio servicio se dé dun xeito estrutural, pero axeitado á situación que temos neste momento, tanto para esa central de chamadas, que seguimos lembrando que é un servicio que se fai de maneira a través dun persoal que está externalizado, como do propio persoal sanitario do 061. Esos son elementos absolutamente importantes. En relación ao que ten que ver co Servizo Galego de Saúde, como sabedes, levamos anos e, sobre todo, nos últimos meses, demandando máis medios, tanto para os puntos de atención continuada como para atención primaria do país. Fai tan solo unhas semanas, antes de que se convocase o adianto electoral, estábamos tamén interpelando o Conselleiro de Sanidade no propio Parlamento de Galicia en relación á falta de medios suficientes para atender en moitos casos o incremento da afluencia relacionado tamén co propio gripe estacional, tanto no que ten que ver cos servicios de urxencias como na hospitalización, na que evidentemente exiximos xa desde aquí que se poñan a disposición a totalidade das camas que o Servizo Galego de Saúde mantén ou mantiña en algún momento pechadas nalgúns complexos hospitalarios e neste momento deberían de estar absolutamente dotadas de persoal e a disposición das necesidades que podan xurdir e, como xa se indicou previamente, que se dispoñan dos medios suficientes tanto para a posibilidade, se é necesario, de algún tipo de aillamento ou contención neste caso, como tamén, evidentemente, para que exista ese elemento de equidade en todo o territorio.
E, en terceiro lugar, e non queríamos deixalo tamén a hora de trasladar que na Xunta de Galicia non se pode esquecer deste persoal e destas persoas, tanto o persoal como as persoas residentes nas residencias de maiores e persoas dependentes, así como os centros de día. A Consellería de Políticas Sociais, atendendo a situación de que a poboación usuaria dos centros públicos, por suposto tamén do resto de centros concertados que están dentro da rede pública da Xunta de Galicia, son persoas, a maioría dentro da poboación de risco, deberían estarse a tomar reforzos en materia de persoal. Hai que lembrar xa que a Consellería de Políticas Sociais ten carencias importantes dentro do persoal nas residencias de maiores e persoas dependentes que veñen denunciando os profesionais. Este mesmo mediodía temos unha xuntanza en Vigo co Comité de Políticas Sociais precisamente que están a denunciar esas carencias de persoal e, polo tanto, demandar tamén que se reforce o persoal nestas residencias e, dende logo, que se dé a información e se protocolice as actuacións ante a posibilidade de que eventualmente poida haber algún positivo dentro tanto dos persoas residentes como, por suposto, dos traballadores e traballadoras públicos que están agora mesmo a facer un traballo moi importante, dende logo con responsabilidade, dende tamén a Consellería de Políticas Sociais. Polo tanto, como xa trasladaron os compañeiros, poñernos a disposición da Xunta de Galicia a hora de traballar ou consensuar as propostas e medidas tanto no que ten que ver coa Consellería de Políticas Sociais como na Consellería de Sanidade, demandar a necesidade de que se clarifique o incremento de medios humanos e materiais neses dous ámbitos inmediatos, e, dende logo, a necesidade de que se traslade tranquilidade, protocolos específicos e reforzos para que o persoal sanitario e o persoal de políticas sociais poida realizar nas mellores condicións o traballo que mellor saben facer, que é coidar de todas as galegas e galegos. Quedamos a vosa disposición para preguntas, evidentemente. A ver, Xaime, nos derivamos nas decisións que toma o Ministerio de Sanidade e tamén o propio Sergas dentro do punto de vista de saúde pública e as encontramos axustadas no momento en que se identifica que o objetivo é evitar a propagación, non tanto pola virulencia, senón polo risco de que haxa un contagio masivo e colapse tanto o sistema sanitario como a posteriori. Non imos a poñernos, eu creo que por unha cuestión de rigor, a marcar directrices do que deben ser as medidas en ese campo que ti mesmo dis, non? Tanto no escolar como no que comentaba Eva, no social, no campo asistencial social, nin no sanitario. Nos, o que sí queremos por o foco, porque temos datos, é que o dispositivo de reforzo da resposta sanitaria é escaso nestes momentos e todavía non alcanzamos o pico. E que logo temos dúbidas sobre que lle dé cobertura a totalidade do territorio, sobre todo aquelas zonas onde hai poboación máis envellecida e máis dispersa. É fundamental que a xente non vai a diagnosticarse a urxencias hospitalarias por cuestións evidentes. Aí está xente maior, xente inmunodeprimida, xente afectada. Por eso se están a poñer en marcha equipos de enfermería e equipos para facer os diagnósticos a domicilio, pero creemos que son insuficientes, e máis cando todavía non alcanzamos o pico. E creemos que ademais están concentrados con bo criterio nas zonas periurbanas, pero creemos que ten que haber unha rede competente a nivel de todo o país. É dicir, en este caso estamos a falar de saúde pública e o mesmo é que unha persoa poda ter ese servicio diagnóstico no seu domicilio como tamén unha persoa que habita o rural, porque senón vai a ir ao centro hospitalario. E iso do que se trata é dar unha boa resposta. Entón, nos queremos ser leais cas medidas que se van a poñer en marcha. Entendemos que son correctas, entendemos que están xustificadas. Queremos mandar unha mensaxe de tranquilidade, pero sí queremos pedir que no dispositivo sanitario e nos protocolos que antes decía Eva no campo social haxa claridade, estén actualizados e teñamos recursos humanos e técnicos. E creemos que é o momento de non escatimar. Creemos que é o momento de non escatimar. O decimos en serio, porque a sensación que temos é que levamos un certo retraso, que as medidas que se adoptaron creemos que correctamente o 2 de marzo
son insuficientes a día de hoxe e van a ser máis insuficientes nas vindeiras semanas. Os teléfonos están colapsados. A central do 061 en canto a atención está colapsada. E os equipos diagnósticos non dan cobertura á totalidade do país. Entón, o pico aínda non chegou e nós, dende esa lealtade e sendo leais ás decisións que se tomen, queremos poñelo en riba da mesa con rigor, para que se adopten as medidas que tú de seguro que, si se poden adoptar, se adoptarán. Pero queremos ser propositivos en ese sentido e non queremos ser demagógicos. Ten a posición que marcábamos onte con claridade. En primeiro lugar, fundamental, se teñen que garantir, se va adiante o proceso, se ten que garantir absolutamente pois, a sanidade e a saúde do conxunto dos cidadáns galegos chamados a votar o 5 de abril. En segundo lugar, evidentemente, hai que facer unha reflexión. É absolutamente fundamental tamén que a campaña se dé, digamos que con todos os parámetros de participación e de garantías democráticas. Aí tamén facemos unha reflexión. Creemos que, dito o que acabo de dizer, é absolutamente fundamental tamén que, unha democracia consolidada avance no sentido de garantizar estas dúas cuestións e que, polo tanto, creo que habría que traballar nas próximas horas e nos próximos días nese sentido. Precisamente por iso estamos interpelando desde xa ao señor Alberto Núñez Feijóo e nos parece que unha reunión o próximo luns, pois probablemente unha semana máis tarde, probablemente sea un plazo demasiado amplio para adoptar medidas consensuadas e de país como desde Galicia en Común reclamamos o presidente en funcións da Xunta de Galicia. Nos, evidentemente, o dicíamos onte tamén. O primeiro son as autoridades sanitarias. Son as que teñen que expresarse e teñen que, evidentemente, marcar o campo de medidas fundamentais. Nos estamos a disposición da información das autoridades sanitarias. Como decíamos tamén onte, estamos en constante contacto coas autoridades sanitarias e tamén, por certo, co Goberno do Estado, e, ademais diso, pois estamos tamén a disposición do señor Feijóo de que, podamos falar inmediatamente para ter unha posición de país e para, conxuntamente, porque decíamos onte que isto non pode ser tomado como unha decisión partidaria ou electoralista, para conxuntamente poder tomar esa decisión entre todas as forzas políticas relevantes do conxunto deste país. Non sei se na conversa que pechedes onte co señor se lle trabaches estas medidas ou este reforzo que estamos pedindo. Onte foi unha conversa, sí que é certo que foi unha conversa longa, pero sobre todo, que pretendíamos, evidentemente, de quen ostenta a presidencia en función ter información de como está a diagnose, desde quen ten, digamos, que os elementos fundamentais para ter unha composición de lugar amplia. Escoitamos ao señor Feijóo e, polo demais, o que facemos é precisamente, digamos que, poñernos a disposición de novo e, ademais, facer unha serie de reflexións pertinentes, creo, no ámbito sanitario, pero tamén no ámbito, digamos, de garantías no ámbito de coberturas sociais. O debate xurídico de que non hai antecedentes no aplazamento, pensades que este debate ten que ser secundario, se están por riba de nada da saúde? Nos creemos que hai un debate pertinente, evidentemente, que ademais, lamentablemente, se está, diríamos que casi iniciando hoxe ese debate. Creemos que, precisamente por iso estamos convocando a que non se den esos debates no marco do próximo luns ou da semana próxima, sino que se teñen que dar, digamos que tamén con información e con posibilidade de opinar as forzas políticas de forma inmediata e, polo demais, creemos que, evidentemente, as normas son absolutamente fundamentais, pero exactamente igual de fundamental é garantir a saúde do conxunto da cidadanía galega e garantir tamén que, creo que responder positiva e responsablemente á preocupación mayoritaria do conxunto das galegas e dos galegos. Como existe ese vacío legal, dice que teria que existir unha unanimidade entre todas as forzas que concorren ás eleccións e onte o candidato socialista dixo que consideraba que podería haber opcións diversas para que sí que se podese votar o 5 de abril. Cree que é un error antepoñer a
valorar agora mesmo as declaracións de Gonzalo Caballero, creo que son, digamos que, valoracións pertinentes. Eu insisto, e de feito, bueno, creo que estamos sendo moi claros nesta comparecencia. O que fai falla é precisamente ter unha posición de país. E para ter a posición de país o que hai é, bueno, que reunir os diferentes portavoces e as forzas políticas relevantes deste país para que podamos, digamos que, dialogar e consensuadamente tomar a posición pertinente. Nos creemos que estamos respondendo precisamente da forma adecuada. En primeiro lugar, facendo un chamado, poñéndonos a disposición e facendo un chamado a calma, e en segundo lugar, con medidas claras e reflexións concretamente propositivas. Por lo tanto, creo que o que nos toca facer, e creo que se está facendo, afortunadamente, ademais, creo que na nosa candidatura, seguro que como moitas outras temos profesionais do ámbito que creo que axuda a ter unha visión profunda e de conxunto da situación no país agora mesmo. Unha reunión de portavoces, unha posición de país. Pensades que se isto non se produce, non sei se pode sacar réditos políticos, alguén pode estar sonando con ventas. O que pensamos e o dixemos onte, que ninguén debería de facelo. Ninguén debería de sacar réditos políticos desta situación. Non pode ser ningunha posición, dende logo a nosa non o é, non pode ser de cálculo electoral, e creo que, xa digo, a nos o que nos corresponde, o que estamos a facer, poñernos a disposición das autoridades sanitarias, do presidente da Xunta de Galicia, tamén, evidentemente, estar en diálogo permanente co Goberno do Estado e, en última instancia, pois, bueno, reclamar algo absolutamente coherente, que as forzas que teñen representación e que teñen, digamos, que unha relevancia neste país podamos ter participación e marcar a nosa posición no que ten que ser as próximas decisións e os próximos pasos que se den desde unha Xunta de Galicia que hai que lembralo, co Parlamento disolto, insisto, está en funcións. Acaba de dar positivo Irene Montero por coronavirus. Sería complicado hacer unha campaña electoral con algúns dos principales referentes contagiados nas nosas filas agora que noutras. Creo que é evidente que hai, digamos que, positivos entre diferentes referentes políticos exactamente igual que hai entre diferentes familias e no conxunto da ciudadanía. Por lo tanto, a preocupación é compartida e, por lo tanto, xa digo, insisto, creo que é unha situación complexa e que, por lo tanto, estamos nun territorio novo que hai que abordar coa máxima calma, pero tamén coa máxima participación do conxunto dos representantes políticos. E se vos parece, si estamos graciñas e bo día. Gracias.